Boas tardes, vamos a dar comienzo á sesión plenaria ordinaria que, aínda que se celebra este 5 de xullo, corresponde ao pleno ordinario do mes de xuño, que temos, entre outros, os seguintes puntos da orde do día. Primeiro punto, aprobación das actas das sesións anteriores. Temos dúas actas, ata 18 de maio de 2022, acta do 6 de xuño 2022. Si teñen algunha obxección que trasladar, se non votámolas, procedemos a votar as dúas conxuntamente. Votos a favor, quedan aprobadas por unanimidade. Na actividade de control dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión plenaria e así mesmo dou conta do expediente 3568/2021 subvencións solicitadas e concedidas pola Diputación Provincial de Pontevedra. Pasamos así á orde do día do pleno, donde temos un punto que é o expediente 1313/2022, aprobación da conta xeral 2021. Cedo a palabra a señora secretaria. Traese a aprobación a seguinte proposta da Alcaldía: formulada e rendida a conta xeral do Orzamento do Concello de 2021, dictaminada favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión de data 31 de maio de 2022, sometida a exposición pública durante un prazo de 15 días hábiles consonte do artigo 212 do Real Decreto Lei 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, mediante anuncio no BOP de Pontevedra número 107 de 6 de xuño de 2022 e non presentándose durante dito prazo ningunha reclamación, reparo ou observación, segundo certificación de secretaría que consta no expediente, proponse a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Orzamento do Concello de 2021. Segundo, consonte co artigo 212 do Real Decreto Lei 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, render a conta xeral para fiscalización externa ante o Consello de Contas de Galicia, ao abeiro do disposto na resolución do Consello de Contas de Galicia do 1 de xuño de 2016, pola que se ordena a publicación do acordo do Pleno do 31 de maio de 2016, polo que se aproba a instrucción que regula o formato normalizado da conta xeral das entidades locais de Galicia en soporte informático e o procedimento telemático para a súa rendición, debendo remitirse a mesma pola intervención. Moitas gracias. Pois, como acaban de escutar, traemos, cumplindo o trámite administrativo, a aprobación da conta xeral do exercicio anterior 2021. Alguna intervención? Non habendo intervencións, procedemos á súa votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Na parte ordinaria non temos máis puntos que tratar. Pasamos, polo tanto, á moción de urxencia. Temos presentado unha moción de urxencia do Grupo Municipal Popular, moción en relación á transferencia da competencia sobre a xestión do dominio público marítimo terrestre. Como é moción de urxencia, procedemos a votar a súa urxencia para, no seu caso, incorporala ao orde do día. Votos a favor. Queda incorporada. Ten, polo tanto, a palabra a voceira do Partido Popular, señora Castro. Moitas gracias. Procedo a dar lectura da moción. Galicia conta con 2.091 km de perímetro costeiro insular e peninsular, sendo a comunidade con máis territorio costeiro. Por esta razón, a Xunta de Galicia leva solicitando nos últimos anos ao Goberno Central o traspaso das competencias en materia de xestión do dominio público marítimo terrestre. Principalmente, dende a comunidade galega que reclamase esta xestión porque se trata dun territorio que ten unha especial vinculación con materias que xa son actualmente de competencia autonómica, como son a regulamentación urbanística, a construción de portos ou o control de vertidos na costa. Esta transferencia permitiría a Galicia xestionar as autorizacións e concesións no dominio público marítimo terrestre, como acontece nas comunidades de Andalucía e Cataluña e como se está a negociar tamén co País Vasco.
Este traspaso tamén facilitaría a simplificación de trámites e evitaría a duplicidade que pode chegar a provocar a existencia de 2 niveles administrativos nesta zona e tomar decisións máis axeitadas. Compre lembrar que na franxa do litoral están asentadas preto de 4.000 edificacións de 82 municipios e que Galicia e que, ademais, a transferencia da xestión permitiría rematar cos constantes ataques que ven recibindo por parte do Goberno Central o complexo Marindustria galego. En definitiva, é indispensable para Galicia contar con esta transferencia, tendo en conta que a comunidade e os concellos do litoral son os que dispoñen dun maior grao de coñecemento da realidade do litoral galego e do valor que supón o seu patrimonio. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular propón neste pleno que se adopte o seguinte acordo. O Pleno do Concello do Grove insta ao Goberno Central a transferir o antes posible á Xunta de Galicia a xestión de todas as competencias en materia de dominio público marítimo terrestre. Bueno, basicamente, dentro do noso grupo xa vimos lembrando a problemática que hai nesta área. Xa no pleno pasado, no anterior, xa trouxemos outra moción que reflexaba novamente a problemática pola que está atravesando as empresas do mar industria da nosa contorna, e polo tanto, pois esta unha vez máis é unha proposta que se fai a nivel galego dende todos os grupos municipais do partido e lles pido a súa aprobación. Moi ben, señor Otero. Ben, boas tardes a todas e a todos. Cando menos é curioso que se abra este debate agora, cando pedir estas transferencias, e non cando o PP ostentaba o goberno central durante os anos que estivo gobernando no Estado. Pero, para nós é moi importante onde se toman as decisións, lógicamente, pero tamén é igual de importante, incluso máis, que tipo de decisións se toman. O exemplo está, por exemplo, en Andalucía. Nómbrase que é unha das transferidas, sí, transferironse as competencias. A primeira decisión que tomaron foi destrozar Doñana. Entón, creo que iso é importante, as decisións que se toman, non só donde, senón as que se toman, non? Esta moción é un exemplo claro, fala de xestión do dominio público terrestre, cuestión que entra dentro do marco de competencias dunha comunidade autónoma, lógicamente, pero en un momento fala da protección ambiental. E o dominio público marítimo terrestre non existe para regular as empresas que hai no seu terreo, non existe para regular os ámbitos urbanísticos, senón que o primeiro criterio que se estableceu na lei foi a de protexer o concepto do dominio público marítimo terrestre e a protección. Esta moción é todo o contrario. O que pide é que queremos as competencias en materia de dominio público marítimo terrestre para que determinadas empresas sigan estando aí onde están, ou para que determinados proxectos se poidan seguir desenvolvendo. Cando podría dicir, querémolo para levar a cabo dende Galicia unha protección ambiental do litoral. Di que a comunidade e os concellos teñen maior coñecemento da realidade do litoral e o valor que supón, pero en un momento, insisto, fala desa protección que para nós é moi importante, non? Non estando en contra da proposta, gostaríamos saber cales son as competencias, se as competencias que queda a Xunta son para protexer ou para garantir que sigan aí empresas ou que se fagan desenvolvementos urbanísticos. Como dixen, non é tan, o sea, é importante onde se toman as decisións, pero máis importante é que tipo de decisións. Entón, gostaríamos saber esa parte, que quere facer a Xunta coas competencias do dominio público marítimo terrestre. Nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Sí, ben, boas noites a todos. No tema de transferencias a Galiza, pois nos vémolo con vos ollos. O que llevamos a presentar ao poñente da moción, ao Partido Popular, é unha emenda que vai, ao noso entender, mellorar a moción que eles presentan,
no tocante que non se basea solo en pedir a transferencia da competencia do dominio público marítimo terrestre, senón tamén, pois, non só da xestión, senón tamén a da ordenación, e máis o resto de transferencias que están pendentes de facerse dentro do Estado á comunidade galega. A emenda sería a seguinte: o Pleno do Concello do Grove insta a Xunta de Galiza a solicitar urxentemente a convocatoria da Comisión Mixta de Transferencias Xunta-Estado para impulsar a transferencia da competencia sobre a ordenación e xestión do dominio público marítimo terrestre, así como doutras competencias sobre as que xa houbo acordos parlamentarios e que xa foron transferidas ou están en proceso de negociación con outras comunidades autónomas. Polo tanto, entendemos que este acordo de enmenda que lle estamos propoñendo mellora a moción que vostedes presentan. O mesmo xa foi aprobado por unanimidade no Parlamento galego e, polo tanto, pois, dentro do bloque, o que solicitamos é que se transfiran todas as competencias á Xunta de Galiza para ter máis autogoberno. Nada máis. Ben, moitas gracias. Desde o Grupo Municipal Socialista temos que trasladar que tampouco temos nada clara esta moción, porque tan sinxela para un ámbito tan importante como é o dominio público marítimo terrestre, que desde logo non nos anima a que podamos apoiala e votala a favor, entre outras cousas porque desde o Concello do Grove vimos reclamando en moitas ocasións e así espero facelo nunha reunión que xa teño solicitada coa directora xeral de Costas en Madrid. Vimos reclamando a xestión a nivel municipal do dominio público marítimo terrestre, sobre todo o que ten que levar o que conleva o chan urbano, que nos está a xerar desde logo moitas problemáticas. A experiencia para o Grove respecto á xestión que se pode estar facendo a nivel autonómico tampouco nos convence moito. Delo temos boa conta aquí no Grove da xestión que se está a facer do ámbito de chan urbano totalmente consolidado na área portuaria, onde levamos meses, anos solicitando a súa desafectación, e tampouco vemos moita vontade por parte da competencia autonómica en ese sentido. Vai a mellorar o dominio público marítimo terrestre nas competencias da comunidade autónoma? Aquí pensamos que o Partido Popular está dirixindo esta moción por esta problemática existente e ás veces con moita mala interpretación dos concesións a nivel empresarial, e parece que é unha moción proposta para falar da ubicación das empresas, pero que o dominio público marítimo terrestre é moito máis que todo eso. E a nós sí que nos preocupa esta cuestión, e hasta certo punto incluso pensamos que excede do ámbito de un pleno de unha corporación. Dende logo, eu aí xo teño trasladado incluso a nivel de partido e en todas as xuntanzas que teño participado en elas, ademais de Xunta de Galicia e ademais de Estado, tiñan que estar participando tamén os concellos, porque ao fin e ao cabo son os verdadeiros xestores do dominio público marítimo terrestre en todo o que ten que ver en canto a chan urbano consolidado, pero que esta mesma mañán tiñamos unha xuntanza con representantes técnicos e representante delegado provincial de Costas esta mesma mañán aquí no Concello do Grove para falar de futuras inversións e proxectos no Concello do Grove, e creo que igual que xa pasa en outros países, os concellos tiñamos que ter moitas máis competencias no ámbito de dominio público marítimo terrestre, porque todos creo que aquí coincidimos con a vila como Grove é algo vital para o desenrolo futuro da nosa vila. De tal xeito que vamos a esperar a segunda intervención, as posibles explicacións que nos poda trasladar o Partido Popular, porque en principio non estamos pola labor de apoiar esta moción. Non quere decir que estemos en contra, pero que tampouco temos todos os elementos para estar a favor dela, e ante a dúda preferimos absternos ou incluso votar en contra, e que sexa un ámbito e un punto e unha cuestión que se trate
con máis peso e con máis tranquilidade, e nós tamén queremos ter máis información respecto a esta proposta. E creo que a propia estructura e a propia moción física explica un pouco esta cuestión. Estamos a falar de unha páxina e unha cuartilla dunha cuestión tan importante como o dominio público marítimo terrestre, que se resume nun acordo que é instar ao Goberno Central a transferir antes do posible a Xunta de Galicia a xestión de todas as competencias en materia de dominio público marítimo terrestre. Punto, se acabou. A pregunta é que vai facer a Xunta de Galicia con todas esas competencias? Porque aquí o Concello de Grove temos moitos problemas con costas, dominio público marítimo terrestre e con toda a zona portuaria do Grove, tanto daqui como de Porto Meloxo, por poñer algúns exemplos. E iso para nós é o importante hoxe en día. Queremos solucións a todas estas cuestións. Non sei e non estamos nada convencidos que coa simple transferencia isto se resolva. Señora Castro. Como dixen ao inicio da presentación da moción, xa non é a primeira vez que o noso grupo trae algo referido a isto. Atreveríame a decir que debe ser a terceira ou a cuarta na que vimos defendendo isto. Entonces, ter que ampliarlle máis información cando xa é a cuarta vez que presentamos isto, na que lle vimos explicando a problemática pola que están atravesando todas as empresas daqui, e que en estes momentos calquera dos grupos aquí presentes se plantexe siquera darlle a espalda a esa problemática que coñecen perfectamente, que xa se lles puxo desde un principio aquí, tanto nunha moción cando tiñamos a toda a xente aí no pleno antes da pandemia, incluso entre medias, e despois sabemos perfectamente, penso que todos somos coñecedores, e aquí se expuxo por parte polo menos do noso grupo, da problemática que había cos cambios de normativa que estaba facendo o Goberno Central e, sobre todo, o perigo que conlevaba para certas empresas, que creo que aquí hai unhas cuantas bastantes. E a última vez nos centramos na zona de Porto de Meloxo, pero foi prácticamente con esa normativa, prácticamente a maioría das empresas que están agora mesmo, depuradoras, conserveiras e todo eso, están en perigo absoluto con esa normativa. Por lo tanto, non vexo o motivo de que agora se posicionen en contra deste, cando no seu momento, tendo aquí presentes a xente do mar, dixeron que iban a estar plenamente de acordo en defender os seus intereses. Eso por un lado. Señor voceiro de Esquerda Unida, que vostede plantexe siquera un oscurantismo no texto que está propoñendo a moción, de decir que permanezan empresas ou que hai xa problemas, temas urbanísticos. Home, hai que permanezan empresas. Para empezar, deberían vostedes pensar no permanecemento das empresas, da permanencia das empresas que temos neste Concello, e pensar que non é ningún motivo máis alá do que estamos plantexando, que xa digo que é a cuarta vez ou a terceira que vimos tratando de defender os intereses nun sector que é bastante importante para o noso Concello. Temas urbanísticos, home, xa hai aparte outra consellería que regula todo, outro departamento que regula todo este tema, e non creo que ata a data non se haxan feito cuestións, como dice, no Coto de Doñana, e decir, home, por poñer exemplos podemos poñer unha chea deles, pero non creo que aquí na Xunta de Galicia nos últimos anos haya habido perigos dese tipo, perdón? Que haya habido perigos dese tipo e que non se haya controlado. De feito, xa temos a APLO encima e xa temos unha chea de controles urbanísticos que están precisamente regulando este tema. Entonces, oscurantismo ningún no texto, claramente defender os intereses das empresas que existan agora e que están perigando polo tema da normativa que se ven propoñendo desde o Goberno Central. E con respecto á emenda do BNG, bueno, pois ven a complementar o que xa se di dentro do texto. Se vostedes queren poñer e facer mención á ordenación, bueno, entendemos que dentro do concepto de xestión xa inclúe un pouco todo, pero bueno, estamos dispostos a aceptar a emenda. Nada máis polo momento.
Simplemente indicar que creo que a moción non está dirixida ao Grove, o sea, para o nivel galego. Entón, cando falei de empresas non falaba das empresas do Grove, pero bueno, eso é outra cuestión. Volvo a dicir, vostede confirmou que é para salvar as empresas. En ningún momento se fala da cuestión medioambiental, cando volvo a repetir que a lei de costas, a lei de Taleb, naceu para proteger medioambientalmente as costas. Entón, vostede xa me está dicindo que eso pasa por... Eso queda para outro momento. O que importa é que salvemos as empresas, e hai determinadas empresas que, lógicamente, non se deberían salvar porque estropean medioambientalmente. As leis, competencias de costas, pódense transferir ás comunidades, lógicamente concordamos en que se poden transferir. Existen outras leis que non son transferibles e que, ao final, as administracións van a ter que poñerse de acordo, porque vai haber leis que van a protexer por riba do que poida ordenar a lei de costas, e a de medio ambiente vai a ordenar sobre as competencias tamén de costas. De feito, non é a lei de costas a que está provocando as cuestións que vostede estaba comentando, o sea que non sei pero que se pide transferencia de costas cando hai unha de medio ambiente que seguramente será superior, e ao final van a ter que chegar a entendementos para concordar as dúas administracións, o sea que estamos na mesma. Volvo a dicir, non estamos en contra da transferencia, pero temos dúbidas no uso que se quere facer desa transferencia. Vamos a absternos na proposta, pero vejo dicindo que cando ao zorro se lle deixan competencias para cuidar de galiñas, mal asunto. Nada máis. Señor Torres. Sí, aceptando a emenda ao Grupo Popular, pois xa lle adianto que o noso voto vai ser favorable. Nós consideramos que o noso país debe ter todas as competencias habidas e por haber que lle afecten e poder xestionar nos mesmos todo o noso territorio. Obviamente, o que aquí se fala parece que sempre vai gobernar o Partido Popular a Xunta. Claro que é importante en mans de quen estén as competencias, pero o importante tamén é que o noso país teña as súas propias competencias. Por lo tanto, quen mande pódese cambiar, pero as competencias hai que telas, nada máis. O importante das competencias é executalas cando se teñen, porque hai moitísimas que se teñen e non se están executando. Por lo tanto pedir competencias ás veces tampouco ten moito sentido, porque non hai poucas competencias transferidas á comunidade autónoma en base ao Estatuto de Autonomía, pero claro, se non se exercen desde fai décadas, pois aí está, non? Non sei se máis competencias é a solución, tampouco sei se esta é a solución para resolver os problemas das empresas, porque a pregunta é, que propón aquí o Partido Popular para resolver o problema das empresas? Porque aquí estamos dicindo que para resolver un problema aproveitamos a ocasión, abrimos a porta e pedimos todas as competencias e xestión, e agora tamén coa emenda do Partido Popular a ordenación do dominio público marítimo terrestre. Claro, non é unha cuestión baladí, é unha cuestión moi importante. Estamos a falar da costa de toda Galicia, e aquí no Grove concretamente dun xeito importante, porque nos afecta en prácticamente todos os ámbitos e todas as decisións. Eu volvo a insistir, non estamos para nada en contra da transferencia das competencias, o que queremos saber é que se vai a facer con elas, como se van a resolver os problemas, por certo, problemas que hai máis debate político que reais. Aquí no Grove, que eu sepa a día de hoxe, e consultei con moitas empresas, non hai ningún problema de concesión con costas, ningún. Por certo, a modificación da lei de costas foi aprobada por o presidente Mariano Rajoy, o seu goberno e o Partido Popular, e é a normativa que se está aplicando. Que curioso que o Partido Popular acusa agora ao goberno actual do Estado que aplique unha lei aprobada polo Partido Popular. E iso de que as empresas corren peligro non é certo, porque o que está fallando tamén, e iso sabémolo todos claramente, é a competencia que falta por exercer por parte da Xunta de Galicia, que en moitos casos faltan as autorizacións previas e necesarias por parte da Xunta de Galicia. Así que en todo este debate hai moito lío, pero nos centramos en un punto concreto: as empresas hai que apoialas e teñen que ter unha seguridade xurídica. Totalmente de acordo, pois especifiquen, solicitamos a competencia das concesións para toda empresa que se quera ubicar no dominio público marítimo terrestre. Porque que pasa
co ámbito público? Que pasa coa competencia municipal? Que pasa, como dicía antes, co chan urbano de competencia municipal aquí no Grove, para que todos nos entendamos? Que pasa dende Ardia, Beiramar, Lordelo, Rons, Virxen das Mareas, Lavaxeira, Punta Moreiras, etcétera, etcétera, etcétera? Todo eso é dominio público marítimo terrestre. E a min, que ahora mesmo se traslada a Xunta de Galicia, así, sin saber que se vai a facer, pois, lóxicamente, non me ofrece ningún tipo de garantías e non nos ofrece ningún tipo de seguridade xurídica. E se isto se fai para salvar as empresas, haberá outros mecanismos e outras ferramentas. Así que eu volvo a insistir, a gran dúbida que temos nós ahora mesmo sobre este punto. Eu, sinceramente, necesitaríamos un desenvolvemento máis amplio, un desenrolo máis amplio do que a moción. Aquí xa se fala de todas as competencias e non acabamos de ter moi claro, non sabemos se a nivel autonómico se vai defender moito mellor o dominio público marítimo terrestre do que se defende a nivel de Estado e a nivel central. Outra cuestión son, como digo, os problemas puntuais que pola lei de costas, a modificación da lei de costas aprobada polo Partido Popular, está a xerar os problemas que, ao fin e ao cabo, algúns deles se están trasladando, pero pola información que nós temos, todos, ou prácticamente todos, estánse resolvendo satisfactoriamente para as empresas, por certo. Así que xa lles traslado. Miren que dudas temos, que a día de hoxe ainda estamos dudando se absternos ou votar en contra desta moción, porque non acabamos de ter claro que isto así tan simple sexa a solución a todo o que ten que ver co dominio público marítimo terrestre. E eu insisto, a min o que sí que nos interesaría moito é que a Federación Española de Municipios participase tamén en esas reunións, porque os municipios, os concellos, temos moito que dicir na xestión do dominio público marítimo terrestre. Señora Castro, finaliza e votamos. A verdade, señor alcalde, que me sorprende, como lle cambia o discurso dependendo do tema de que se trate, porque xa non é a primeira vez que aquí vostede ten mencionado a problemática tremenda que había co tema de costas e de portos, transferencias e máis no tema das terrazas, e non é a primeira nin a última vez que lle escoitarei seguramente falar de toda a problemática que hai, como ben di, que houbo problemas aquí no que na costa polos cambios de normativa que houbo recentemente. Bueno, pensar que as competencias pasen directamente á Xunta vai a significar que todo se vai a permitir e que todo vai a valer, penso que deberían replanxarse un pouquiño máis o que dicen, porque vostedes mesmos saben que agora mesmo hai competencias que están transferidas a costas da Xunta, hai costas do Estado, e moitas veces temos esa problemática, e sobre todo neste concello, de que ambos se poñan de acordo á hora de elaborar os informes e demais, e precisamente o que se trata é de desatascar certos problemas que vostede mesmo o dixo co tema de portos desta zona, que o ten mencionado moitas veces, que é simplemente por desatascar certos problemas que temos. E volvemos a insistir, non creo que lle teña que dar moita máis información da que aquí xa se dou, porque agora parece que resulta que o cambio de normativa que propoñen dentro do Goberno Central é fantástico, é maravilloso, e aquí non houbo revoltas, nin houbo manifestacións ao respecto, nin se presentaron ningunha das empresas aquí nas múltiples reunións que tiveron, e demandando eles tamén que se lles tivese en conta, porque a maioría das reunións que se facían dentro do Goberno Central non tiñan para nada en conta os afectados, como suele pasar, e polo tanto se xeraron estos problemas. Dicen vostedes que a normativa foi aprobada polo Partido Popular de Mariano Rajoy. As concesións que se meteron nese momento ninguén tiña ningún problema. O problema é que agora pedigan as concesións que teñen, e precisamente moitos non saben si invertir ou non invertir na súa empresa, porque non saben cal vai a ser o seu futuro nun
nuns anos se isto se chega a cumplir con todas as pretensións que ten o goberno central. Por lo tanto, que agora, de verdade, que ata me sorprende que veñan con estas historias despois de que se expuxo por parte do noso partido en varias ocasións o problema que estaba xerando. E isto non é máis que un punto a favor da necesidade que teñen estas empresas e que non foi cousa da Xunta, senón que llo demandan tamén as propias empresas á Xunta de Galicia, que de algún xeito se posicione e intermedie co goberno central para solucionar todos estes problemas. Nada máis. Permítame unha apreciación do que acaba de trasladar. Sí, dolle a palabra, non, que acaba... Que non é darme a palabra, que se eu a moción non ten... Solamente... Eu, perdone, non estou de acordo que eu faga unha intervención cando eu cerro a moción, porque entonces non é xusto para ninguén. Podelle parecer mellor ou peor o que acabo de decir, pero eu cerro a moción e, polo tanto, facendo uso dos dereitos que temos todos aquí, penso que eu debería ser a última persoa en intervenir e non procede que vostede interveña. Me vai a permitir, pero bueno, como xa sei que vai a facer o que considera, pois no. Adiante. Non tengo ningún problema, procederemos, polo tanto, a votar, pero acaba de decir unha cousa que non é certa. Pois si quero debatimos despois máis adiante, pero facendo uso dos dereitos e deberes que temos cada concelleiro aquí. Pero xa lle digo que despois voy fechar a moción, polo tanto fecho eu, non a fecha vostede, porque eso implicaría ter que fechar unha terceira vez a moción e perdóneme, señor alcalde, con todo o respeto, non me parece procedente que vostede interveña unha vez fechada a moción. Me vai a perdoar, pero bueno, vostede mismo. Que ao final é o presidente da mesa e, lóxicamente, ten... Que sí, que non hai problema ningún, pero é que acaba de dicir unha cousa que quería precisar porque non era certa, pero punto, xa está. Non vou a falar nada máis. Vostede pecha a moción, vostede presenta a moción e procedemos, polo tanto, a votar esa moción. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por 5 votos a favor. Por tanto, agora, non habendo máis mocións de urxencia, a rogos e preguntas. Solicito pidan a palabra os voceiros que queran, voceiros e voceiras que queran intervir. Señor Otero. Ben, boas. Queríamos, bueno, hai menos dun mes volveu a haber unha rotura na tubaxe da estrada que sube a Meloxo. Novamente volveron a quedar os veciños sen auga e queríamos saber en que situación está o proxecto, porque en novembro do ano pasado aprobárase unha partida para esa obra coa Diputación para cambiar a tubaxe e reformar toda esa estrada. Preguntáramos en xaneiro, estaban firmando un convenio para facer ese proxecto, polo que lemos na prensa en resposta á situación que hubo, que ainda queda un tempo para que o proxecto este en marcha. Non sabemos cal é a situación desa reforma, pero os veciños están padecendo continuos cortes de auga que non merecen, porque debería ser realizarse axiña esa reparación. Despois, bueno, dicir que recibimos o proxecto da Rúa Escura, tal como se indicara a concelleira que nos iba a enviar. Vemos que o proxecto de xuño de 2020, ou sea, de 2 anos, que tiña un orzamento de 140.790,92 euros exactamente. Lógicamente agora xa será moito maior o incremento dos materiais, pero non entendemos por que non se fixo ata agora ese proxecto. Queremos saber cando se vai a executar, se xa está aprobado, ou sea, está ese proxecto aí dende o 2020. Logo, hai unhas lousas no valadeiro de Nordelo, que leva moitísimo tempo, que uns polos outros está sin colocar, que xa algo caeu ao mar, que os veciños nos din que é un perigo, porque ahora nesta época os cativos que se acercan ali para tomar un baño é que pode provocar algún incidente. Entón queremos saber porque non se fai ou non se insta a quen ten que realizalo a que coloque esas lousas no seu lugar. Non hai moito a reparar unha escaleira, creo que incluso foi o Concello quen fixo esa reparación, e non entendemos por que non procede tamén a facelo, inda que non sea a súa competencia, porque tampouco outra era a súa competencia, non?
Bueno, temos entendido que se vai a facer unha reforma do asfaltado de toda esa zona de Nordelo, do paseo, de Nerrons. Queríamos aproveitar para pedir, porque se non trasladaron os usuarios desa zona, pois que se melloren os accesos para cadeiras de rodas e sillas de carris de bebé, porque na maioría deles non coinciden nin coa zona de paso dos peóns, entón teñen que desviarse por zonas que non corresponden, ou senón saltar a acera, non? Logo queremos preguntar se xa se repuxeron ou se xa se colocaron os elementos de seguridade dos baños de vellos tempos, se xa están colocados, porque nos indicaron hai unha semana que non estaban ainda postos. Despois do tempo que xa temos preguntado, pois siguen igual. Queremos saber se xa se realizou algo sobre o estudo que estaba aprobado para a necesidade de instaurar o programa de vellos tempos de mañá ou de facer comedor en vellos tempos. Non sabemos se realizou xa ese estudio, se se fixo, queremos saber os resultados, e así non se fixo, saber por que non se fixo e que se faga canto antes. Tamén nos preguntan veciños da zona de San Vicente de por que segue pechado o local social de Reboledo, cando supuestamente primeiro iba a se inaugurar en febreiro, iba a abrir ao público, logo iba a ser en maio, estamos a xullo e o local segue pechado sen que a veciñanza poida utilizalo tal e como se quedou, ou era o uso que se iba a dar. Logo queríamos saber cando se vai convocar o Consello Local de Turismo. Non se fixo xa para falar da axuda dos fondos europeos. Queremos saber se se vai convocar polo menos para tratar a festa do marisco e as propostas que se poidan realizar sobre elas, incluso se as propostas que Esquerda Unida ten presentado xa no 20 e 21 se se van a executar ou non. Entón queríamos saber se se vai a convocar o Consello Local de Turismo para tratar cando menos a festa do marisco, xa que o tema turístico do verán xa está máis que avanzado. Gustaríanos tamén saber de quen foi a idea de colocar o banco peregrino aquí no Corgo, aí entre os dous bancos que hai aquí enfrente da Casa do Concello, pois nin siquiera corresponde co recorrido que é a ruta do Padre Sarmiento, a ruta que existe polo noso Concello, pois nin siquiera está dentro dese percorrido, e o máis lógico sería nun entorno pois que tuvera un enfoque turístico visual moi bo e que estuvera dentro desa liña do camiño, para que o toparan os propios peregrinos. En relación ao tema do peregrinos, tal, queríamos saber por que non acudeu ningún representante deste goberno ao acto de presentación do documental Ruta Xacobea do Mar de Arousa que se realizou en Santiago. Un documental no que se trataba todos os concellos por onde transcorre esa ruta marítima, na que parte de San Vicente, chocante. Chocante tamén é que non había ningún representante ni siquiera da comarca do Salnés. Eso tamén foi chocante. Estábamos concelleiros do BNG e máis nós, a verdad que sorprendidos ese día. Queríamos saber os motivos. Logo, insistimos na posta en valor, en limpeza e tal dos fontes e lavadoiros, porque a de Estoño está taponada, non se ve nada, as outras están... Entón, limpar as fontes e lavadoiros do noso concello porque son un atractivo turístico, a parte patrimonial, e necesitan esa educación. Adrovello, comezaron os traballos esta semana. Queríamos saber se o Concello tiña coñecemento dese inicio dos traballos, se está colaborando con eses traballos que están realizado, cal é o grado de participación do Concello nesa actuación. Alegrámonos moito de que por fin se empece a traballar aí, e que incluso se fala de que musealización de aquí a 2 anos, pareceme por riba das miñas expectativas, que contaba con máis tempo, pero bueno, alegrámonos moitísimo, esperamos que así sexa, pero queríamos saber o grado de participación que ten o Concello nesta actuación. Logo queríamos saber, referente ao auditorio, simplemente saber se xa hai unha xestión para as entradas dos espectáculos, porque me parece
que cando non se pode pagar en man unha tasa municipal, que se hai que pagar unha entrada deste estilo na Casa Cultura ou na propio, sobre todo na Casa Cultura, días antes, xente que de fora que non poida, que tiña que desplazarse 2 veces ao Concello para poder asistir a un dos espectáculos que se realicen ali. Entón queríamos saber cal é a xestión que se vai facer para as entradas dos próximos espectáculos que se poidan desenvolver ali. O 10 de xuño tive unha reunión cos nais e pais dos afectados que quedaron fora da escola infantil de Rons, e prometeulle que en 10 días ia abrir un período de inscripción para o punto de atención á infancia que supostamente se vai montar para intentar suplir a situación que se estaba facendo. A día de hoxe ningún pai ten constancia dese período de inscripción e non saben que vai a suceder, si realmente van a entrar, si se vai a facer ou non se vai facer ese pai. Entón queríamos saber que pasou aí e cando se vai poñer en marcha. Quedan pouquiños, tamén temos constancia de que vai comezar en breve as obras de humanización de Alexandre Bóveda, xa é curioso en pleno verán, o sea, non habería outra fecha, pero bueno, cando máis tránsito hai polo Grove, anunciou que se iba a reunir coa veciñanza, non sei cando terá pensado facelo, se cando estén comezadas as obras ou un día antes de comezar as obras, que o ideal sería haberlo feito antes para incluso poder acoller as propostas que poidan facer os veciños que ao mellor tiñan cabida en alguna posible modificación para mellorar a obra. A Escola de Música temos entendido que creo que rematou a concesión, entonces queremos saber se se vai licitar novamente ou se está en que situación vai a estar a Escola de Música Municipal. Axuda a Fogar o mesmo, terminou xa hai tempo a concesión, está un limbo aí que non sabemos como están traballando, pero cando se vai licitar un novo servicio, esperemos que incluso se melloren as condicións das traballadoras para esa nova licitación. E, por último, no domingo mesmo solicitamos unha xuntanza de voceiros para tratar a situación do centro de saúde. BNG fixo unha concentración onte a cal apoiamos e seguiremos apoiando calquera acción que se faga, pero gostaríamos poder realizar accións conxuntas a nivel municipal, a nivel de toda a corporación e do noso grupo municipal. Imagino que vería na prensa, poñemos xa arriba da mesa a posibilidade de conxuntamente, sabemos que o PP non se vai a sumar, pois pedir a dimisión da xerencia da EOSI e do Consello de Sanidade polo incumplimento a situación a que levou o noso centro de saúde, incluso a sanidade pública a nivel galego. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Sí, queríamos saber a situación do proceso de contratación de socorristas para as praias do Grove. No anterior pleno xa preguntamos a apertura de sobres era o día 14, entonces queríamos saber en que situación se atopa. Tamén queríamos, xo preguntou o grupo de Esquerda Unida, pero cando se vai poñer en uso o local construído en Reboredo e que foi inaugurado en xaneiro, pero de uso non tuvo ningún. Queríamos tamén saber en que situación se atopa a creación de novas prazas de educación infantil, si se vai crear o PAI, se se van a crear novas aulas na Galiña Azul de Rons ou que se vai facer. Tamén varias en canto ao auditorio. No mesmo segue colgada a programación do mes de xuño nunhas lonas ali na fachada do auditorio. Descoñecemos a programación do mes de xullo, entonces queríamos saber se se vai actualizar periódicamente a cartelería do mesmo para que a xente este informada. Por outra banda, tamén afirmouse ata a saciedade de que o auditorio era chave en man e estamos a ver contratos menores dirixidos ao auditorio como contratación da sinaléctica, un atril premium, equipamento de son e iluminación, material para o auditorio, etc.
Entonces, por que se levan a cabo máis gastos dese tipo se era chave en man? Tamén, tanto no día da inauguración como nos días posteriores, o movimento dos taboleiros do teito do auditorio producían roces coa estrutura, producían desprendementos da impermeabilización da estrutura que caían en riba das butacas. Queríamos saber se lle reclamou a quen corresponda a subsanación dese problema e en que situación está. Queríamos tamén saber cando entrará en funcionamento o ascensor do auditorio para darlle servizo tamén á xente que vai ao centro de saúde. Por outra parte, tamén vemos que a programación cultural do verán que é unha programación moi pobre, só baseada na oferta de actuacións por parte de entidades privadas, con poucos actos que promova realmente o Concello. Tamén, por que non se contemplan outras actuacións na parroquia de San Vicente que non sexan simplemente a actividade semanal da biblioteca, que está adicada aos rapaces e que é de mañá, non? Tamén vimos nos documentos aportados a este pleno que se aprobaban o pago dos premios do Entroido, pero non sabemos en que situación está, se os premiados do martes de Entroido xa cobraron os seus premios ou ainda están pendientes. Estamos a mes de xullo, a verdad que é un pouco lamentable. Tamén temos queixas de que as zonas de minusválidos nas praias están en mal estado, con balaustradas rotas, e queríamos que se subsanaran eses problemas. E tamén queríamos volver a insistir na situación do SPAD e a ver a que situación ou a que solución chegaron para a contratación do persoal sanitario que ali se necesita. Pola nosa parte, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Castro. Bueno, hai certos temas que xa se trataron, pero incidir en algúns. O tema que estamos a día 5 de xullo, o dos socorristas, é a verdade preocupante, que fai uns días alguén teña que asistir a que sea atendido por socorristas da zona de Sanxenxo, cando menos nos debería preocupar, e non pode ser que a estas alturas teñamos as praias desatendidas como temos. Por lo tanto, sí que sería bo que, saber coñecer un pouquiño máis a información que nos pode facilitar dentro do Concello, porque xa digo que estamos xa inmersos no verán. Con respecto a Adrovello, xa lle contesto eu ao señor de Esquerda Unida, 0% grado de participación do Concello, e precisamente quería de algún xeito ver si están vostedes dispostos a facer algo ao respecto, porque está claro que as actuacións que se iniciaron recentemente no Adrovello son 100% financiadas pola Xunta de Galicia, levadas a cabo, executadas pola Universidade, e lonxe de entre o Concello e a Diputación de facer desplantes en este ámbito, pois nos gustaría saber si de algún xeito se van vostedes a poñer a traballar no tema de Adrovello, que penso que todos coincidimos en que é un tema bastante preocupante. Con respecto ao edificio da terceira idade en Reboredo, fixéronse inauguracións, creo que anunciaron en unha ou dúas ocasións, obviamente ainda non está aberto, pero o que preocupa é a tremenda brecha que ten de obra na fachada do edificio, que ainda non se abrira e xa teñamos estas problemáticas. A verdade é que ou a calidade da obra é bastante mala, ou aquí non houve supervisión de ningún tipo, e sería unha cousa que deberían mirar, porque cando empeza por aí sabe Dios en onde termina o edificio. Insistir, novamente, eu sei que son pesada, pero co tema da páxina web de turismo, de verdade lle digo, xa non lle digo modificala, cambiala radicalmente, pero que alguén perda unha mañán en revisar os textos que están
metidos dentro da páxina. Señor alcalde, penso que sendo vostede o responsable de turismo non lle costa a ninguén facer ese traballo que perfectamente se pode facer, sobre todo tratar de non informar cousas que non se teñen que informar os turistas que xa están aquí inmersos en pleno verán, como digo. Coñecer tamén como está o tema do secretario en este caso, porque, bueno, todos os temas urbanísticos están parados e hai xente que, bueno, que depende do Concello para poder seguir adiante as súas actividades e bueno, non só urbanísticamente, pero, bueno, é digamos o tema que máis preocupa en estos momentos, que non se están executando os plazos que se teñen que executar. E nada máis. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. Compañeiras e compañeiros que querades contestar, por favor, solicitade palabra. Señor Parada. Contestando o Grupo Esquerda Unida, a oferta de Vellos Tempos en horario de mañá será, esperemos que este verán, cando baixemos para as Monxas, sacaremos, non vamos facer ningún estudio, sino vamos sacar a oferta a ver se xuntamos un mínimo de 6 persoas para poder abrir en este turno. Comedor para Vellos Tempos non temos contemplado, porque sí que agora en as Monxas vamos a abrir un módulo para dependencia. Vellos Tempos queremos que sea como moito dependencia de grado 1, que eles poidan entrar e salir cando queiran dentro do seu horario. Entón vamos a intentar liberar esta dependencia grado 2, que ahora mesmo están en Vellos Tempos porque non temos ninguna outra oferta. Para aí sí que buscaríamos o servicio de comedor. En Vellos Tempos neste momento non. Con respecto ao concurso do SAF, estamos na redacción das bases. Reunimos a semana pasada coa consultora Pilot, que se está encargando de facer as bases. Tenas xa casi ultimadas. A subida vai ser moi grande polo que nos están dicindo en canto ao precio hora. A empresa ten que aclarar. Pilot remitironlle agora uns documentos en Excel a empresa que a ten actualmente, porque eles teñen que remitirlle os datos de todas as traballadoras, que tipo de contrato teñen, cantas horas están facendo, para que os que se presenten a concurso poidan facer a súa proposta. Os datos que lles mandaron, supoño que sería un erro, non se corresponden coa realidade, porque moitas pon media xornada e gañan máis que as que están a xornada completa, outras están a un cuarto de xornada e aparece o mesmo sueldo que están a xornada completa. Entón pediron esta aclaración de datos para poder fechar estas bases. E non teño nada máis. Moitas gracias, señor. Hola, boas noites. Con respecto á estrada de subida a Meloxo, é verdade que a tubería presenta moitísimas deficiencias demasiadas veces. Estamos en contacto coa Diputación permanentemente. De feito, xa temos un anteproxecto do que vai a ser a obra. É moito máis ambiciosa do que nós pretendíamos en principio, que era só o cambio da tubaxe de agua. Ahora mesmo estamos en contacto e no anteproxecto xa está reflexado que sea unha gran actuación cos criterios agora, onde se primen os cidadáns e non os vehículos, e a renovación total de todos os servicios, saneamiento e abastecemento, aparte de facer unha senda continua na marxen dereita onde sube, porque a verdade é que en vez de aceras son rompepernas sin ningún tipo de accesibilidade. E na parte esquerda, pensando no colexio, facer unha cuneta transitable. Xa de feito o meu compañeiro Juan Otero e eu estamos tendo contactos con algún veciño que se vería afectado para intentar chegar a acordos para as cesións,
e, bueno, pues, xa nos gustaría que fora o máis axiña posible, pero as cousas pues, van moito máis despacio do que desearíamos. Con respecto á Rúa Oscura, señor Otero, decirlle que agora voume a vengar un pouco así entre comillas, porque acúsanos a Cotío de que somos un goberno da improvisación, que todo facemos a salto de mata, e si, en moitas ocasións o din, non? Que non temos organización, que non sabemos xestionar, etc, etc, etc. Pois é verdad que a Rúa Oscura é unha das prioridades, porque consultados cos técnicos do Concello, sí que sabemos cales son as prioridades con respecto a rúas as que temos que cambiar de servicios, sobre todo de auga e de saneamento. Non ten tantos anos feitas a rúa, o que pasa que como a maioría simplemente se procedeu a pavimentar, pero non a cambiar os servicios, e agora aí hai problemas graves. En canto que nos dá o presuposto, sí que temos, pensando en futuras subvencións, unha serie de proxectos encima da mesa que son urxentes para tratar de buscar financiación. A Rúa Oscura, como ve, aínda non se fixo, pero o proxecto está feito xa. Entonces, ahora mesmo estamos intentando facer unha aclaración cos precios, porque todos sabemos que subiron moitísimo nestes 2 últimos anos, e esperamos metelo en outubro, novembro, no plan concellos do ano que ven. Así que en contacto cos veciños estaremos sempre, pero bueno, se se queren levar vostedes a medalla e o trofeo, pois levena, que nós non temos ningún problema, señor Otero. Si, non se rían, porque é unha realidade, é unha realidade. Con respecto á reforma do asfaltado de Lordelo, esta mañán estuven cos técnicos de Costas, porque se vai a facer o replanteo da obra, e precisamente queríamos señalar con eles o facer uns pasos elevados precisamente que faciliten o tránsito des cidadáns, sobre todo os que teñen mobilidade reducida. Con respecto ás lousas, é verdade que levan aí tempo e que é unha responsabilidade miña e que non funquen de supervisalo, pero en breve, pois, operarios irán a poñelos no seu sitio. Asumo tamén a responsabilidade do local social de Reboredo, porque, bueno, hubo aí uns pequenos erros con respecto ao presuposto para o mobiliario, pero esperemos que en breve o poidamos licitar. Non sei se me queda algo atrás. Bueno, penso que non, en todo caso, se hai algo que non respostei, se son tan amables, pois me recordan que non teño ningún problema. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Meis. Boa tarde a todos. Contestando ao BNG e máis ao PP co tema dos socorristas, pois si presentouse unha empresa que se chama Offshore Score Special Service, é de Murcia, é unha empresa moi potente en isto das emerxencias, estáse metendo agora no tema dos socorristas. A verdad que empezaron hoxe, nós tiñamos para 16 socorristas, o que quitamos presentaron 17, máis un patrón. Hoxe estuveron montando os postos, nada, que empezaron xa hoxe a funcionar, vale? De principio vai abrir a lanzada e máis marraeiros, e despois xa se verá as pipas os fins de semana. Eso é para que dá, vale? Moitas gracias, señor Otero. Boas tardes a todos e a todas. Ni quería dicirñe ao señor Otero sobre o tema do Banco Peregrín, que me chama a atención. Bueno, eso foi unha
decisión da empresa que foi que se ubicou aí, pero bueno, tampouco temos ningún problema en poder cambiarlo de sitio. Pensamos que era a mellor ubicación aí porque ten un QR, pero vamos, se a usted non lle gusta, nos en ese momento foi o sitio máis acertado. De todas formas foi unha donación da empresa. E estamos coa limpieza do... Espera, sí. Espera, que non entende aí o micro. Non, deixes, estamos coa limpieza dos ríos e as fontes, e temos que esperar ainda uns días que te quería terminar o que estamos por o lado das casas, que empezamos este ano moi tarde e con moi pouca xente. Estamos atendendo ao lado e outro. Empezaremos co río da Barea, vai ser o primeiro, que teño presupuestado, porque nós non podíamos facer. Empezaremos por aí, porque hai moitos ríos, parece que non, pero hai moitos ríos e moitas fontes. Ben, intentando ahora completar as rogos e preguntas que quedan pendientes, o Consello Local de Turismo será convocado en tempo e forma, e espero que nas próximas semanas. Non asistimos ao documental Mar de Arousa por cuestións da xenda, pero vai a percorrer todos os concellos que formamos parte da asociación, e polo tanto virá a Grove, e aí ao Grove teremos ocasión de velos todos. Preguntan vostedes, creo que todos, por Adrovello, e contesto conxuntamente. O Concello non pode participar nin colaborar onde non se lle pide participación nin colaboración. Nós nos enteramos pola prensa que a Xunta de Galicia iba a facer aí actuacións. Benvidas sean, aplaudimos, e que a máis nos defendemos claramente porque que a Xunta de Galicia, en este caso a Consellería de Cultura e Patrimonio, que ten que actuar e xestionar Adrovello, porque nunha xuntanza que tivemos en 2021, nunha mesa de traballo onde participamos Costas do Estado, xa que está en dominio público marítimo terrestre, onde participamos Diputación de Pontevedra, porque ten competencias na estrada provincial, onde participou o propio Concello do Grove, onde estaban convidados a participar e se lles convocou Consellería de Cultura e Consellería de Medio Ambiente, porque tamén teñen competencias ali. Ningún deles participou en esa mesa de traballo, unha mesa de traballo que se convocou no ano 2021, incluso no ano 2020, en marzo de 2020 primeiro e despois 2021. E, por certo, volvemos a solicitar esa convocatoria desa mesa de traballo a principios deste ano sin ter resposta por parte da Consellería de Cultura. Pois o que lles quería trasladar en aquela xuntanza, que era, insisto, para falar dun plan estratégico de Adrovello, donde todas as administracións con competencias en Adrovello pudéramos traballar conxuntamente, e insisto, para que quede ben claro, Costas do Estado, Diputación de Pontevedra, Consellería de Medio Ambiente, Consellería de Cultura e Patrimonio e Concello do Grove, os representantes da Xunta e das consellerías non participaron nin contestaron. Aí se nos informou claramente polo xefe territorial de Costas que, tal como recolle a normativa de Costas, o patrocinador, o promotor público ou privado dun expediente de un ben para declaralo ben de interés cultural, BIC, é o organismo que ten que solicitar a concesión a Costas do Estado para a xestión dese espacio e a pasar a ser titular dese espacio. En base a eso, é a Consellería de Cultura que está incoando o expediente BIC para Adrovello, é a Consellería de Cultura que ten que ser titular da concesión e, polo tanto, titulares de Adrovello. Así, pois, lle corresponde a Consellería de Cultura e Patrimonio facer os traballos de Adrovello. E eu, nese sentido, aplaudo. Benvida sea calquera actuación de Adrovello e, por fin, a Consellería de Cultura entende que é a responsable a que ten que actuar en Adrovello. Así que
despois de moito tempo e despois de moitos anos, por fin temos que Adrovello participe, teña actividade e que sexa a Consellería de Cultura a que leve a iniciativa, porque é a titular e a que ten que solicitar a concesión a Costas. A partir de aí, nós non sabemos nada máis. Parece que o Concello do Grove molesta moito a Consellería de Cultura porque non temos ningún tipo de información do que se está facendo ali, máis aló de unha chamada que se lle fixo ao técnico de Medio Ambiente para que os técnicos que ahora están traballando co convenio que parece ser que hai entre Consellería de Cultura e universidades están traballando ali, lles indicara cal era a situación e as condicións nas que estaba Adrovello. Ali se trasladou un día, por iso digo que colaboramos cando se nos pideu a colaboración do técnico de Medio Ambiente, ali foi con eses técnicos e non sabemos absolutamente nada máis. Non sabemos nada do que van a facer ali. Se falaba ou especulaba de unha inversión de 400.000 euros, ahora parece ser que vai ser unha inversión de 40.000 euros, de limpar o que hai ali, facer un estudio do que hai e establecer un plan estratégico de traballo. Insisto, polo que di a prensa, non temos máis información ao respecto. E o Concello do Grove o único que fixemos foi falar cos técnicos cando nos pediron, ofrecerlle o noso técnico que foi acompañado ali, ofrecémoslle o que nos pedían unha conexión de agua, punto, e nada máis se nos pideu. Tamén é certo que nada máis e que ninguna máis información temos. E esa situación que temos a día de hoxe respecto de Adrovello. En calquer caso, volvo a insistir, nos felicitamos, nos congratulamos que por fin a Consellería de Cultura se dé conta de cal é o patrimonio e de cal é as súas funcións e a súa xestión. Así que todo o traballo que faga a Consellería de Cultura e Patrimonio en Adrovello, benvida sea. Respecto ao tema de auditorio, estamos xa traballando con varias plataformas para a venta e poñer a disposición a venta de entradas vía digital, e creo que en breve xa o vamos a resolver. De feito, xa o tiñamos previsto para algunha actuación de teatro que xa houbo, pero, bueno, non vimos convinte, porque as entradas físicas sí que funcionaron ben, pero en calquer caso estamos xa traballando con diferentes plataformas para ver cal ten a mellor oferta e poder ofrecelas para comprar e facilitar e axilizar a venda de entradas ou a compra de todos aqueles que estén interesados, tanto no Grove como fora do Grove. Respecto á gardería, concretamente a punto de atención de infancia ao pai, que tamén preguntan Esquerda Unida e BNG, esta mesma mañán tuve unha ocasión de falar con as nais que viñeron ao despacho e informarlles que o formulario de inscripción vai estar xa disponible estes días, tanto é así que xa se colgou esta tarde no Facebook, nas redes sociales do Concello do Grove, unha información para anunciar que dende o día 7 ao día 17 se vai a poder presentar no rexistro municipal a solicitude de preinscripción e o formulario se pode baixar a través da web ou a través dos enlaces que temos nas diferentes redes sociales. Así que desde o día 7 ao día 17 queda aberto o plazo de preinscripción para este punto de atención infantil, que paralelamente a isto, para coñecer claramente o número de rapaces e de rapazas que podan ser demandantes deste servicio, paralelamente con elo xa estuveron os técnicos do consorcio nas instalacións das monxas, con concelleiros e concelleiras que estuveron acompañándoos. Temos xa un técnico, un arquitecto que está traballando para presentar a memoria económica das actuacións que nos pediron que hai que facer, e tamén paralelamente solicitar este PAI, o cal vai a ser, en todo caso, unha dificultade porque vai a ter que ser aprobado excepcionalmente polo consorcio, xa que os pais están previstos para localidades ou para sitios de poboación de menos de 5.000 habitantes. O Grove ten máis de 10.000 habitantes, en principio non sería beneficiario de un pai
dada a situación extraordinaria, confiamos en que o consorcio realmente aprobe este PAI, e en eso estamos. En Alexandre Bóveda, mañán ás 11 da mañán temos unha reunión coa empresa xudicataria, porque ata agora estuvemos en todo o proceso para a xudicación da obra, e mañán falamos coa empresa para establecer a estrategia da obra, porque é unha obra complexa de executar, e ainda por riba somos conscientes de que vai a ocupar estes meses de verán. Non nos queda outra, porque temos un prazo de xustificación da obra, e polo tanto os meses pasan e a xudicación desta obra pois non foi unha cuestión fácil. E a partir de aí, por suposto, como sempre facemos, vamos ter unha xuntanza e unha explicación pública para todos os veciños e veciñas de como van a ser as obras, de como que vai a consistir a obra e, sobre todo, como vamos a programar a obra. Non fixemos antes esta reunión, esta xuntanza, porque quixemos ter antes a reunión coa empresa para que a propia empresa nos explique cal vai a ser a súa estrategia, porque non é o mesmo abrir toda a rúa para cambiar tubaxes dende o inicio do tramo confluencia entre Conchases hasta a Terra de Porto, que ir facendo por tramos, abrindo e pechando e urbanizando por tramos a diferentes tramos desa rúa, que posiblemente sexa un pouco a estrategia que vamos a seguir. Así que en canto mañán rematemos a xuntanza, posiblemente a semana que ven teñamos xa esa reunión con todos os veciños e veciñas. Despois hai outra pregunta respecto á Escola de Música. Estamos agora, tamén vamos a iniciar redactando as bases para a licitación, o novo espacio do auditorio e das aulas, o que vamos a querer e que vamos a solicitar daquelas empresas que queran presentarse ao concurso é que nos ofrezan unha programación moito máis amplia e que incluso trascenda o que é a simple ofrecemento das clases teóricas ou prácticas, senón actividades, e un pouco é na línea en que se están redactando as bases. Despois do auditorio, me sorprende a preocupación que os partidos presentes teñen polo auditorio cando nunca o apoiaron e nunca tiveron interés por el, pero quere dicir que ao final parece que pouco a pouco a realidade lles vai convencendo, e vexo que están moi preocupados tanto pola programación como a venda de entradas como todo o demais. A programación, mismamente, falaba esta mañán coa técnica de cultura, a encargada da Casa da Cultura, para que operarios do propio Concello desmonten as lonas. Vamos a ver se podemos tamén ofrecer xa a programación de xullo, que a día de hoxe basicamente vai se concentrar no último fin de semana de xullo, porque aproveito e xa teño en contexto, a programación cultural do verán faise sempre na rúa, entendemos que é un espacio máis axeitado para a época que vivimos. A programación cultural pobre, que eu creo que é unha das programacións culturais máis destacables da comarca do Salnés en canto a programación do verán, donde temos actividades para os nenos e as nenas os martes, donde temos cine nas rúas todos os mércoles, donde temos todos os xoves concertos musicales e donde temos os fins de semana diferentes actividades máis. Pode gustar iso non, pero que sexa pobre creo que non se pode compartir. Creo que é unha programación moi completa que desde fai anos está consolidando o Grove como un espacio turístico e cultural durante os días do verán, donde hai unha amplia oferta cultural no Grove. Así que as actividades no auditorio no verán van a baixar para retomalas xa de cara a setembro, outubro, novembro, donde en novembro xa temos pechadas 3 obras de teatro de bastante relevancia e importancia a nivel galego e que esperamos completar toda esa programación. Que o auditorio, igual que calquer instalación nova, vai a necesitar a compra de novos materiales, eso non dubida ninguén. Ahora que me discutan que os que participaron na inauguración do auditorio digan que eso non foi un proxecto chave en mano, non acabo de entender, porque teñen que ver como se entregan outros auditorios. A capacidade e a chave en man ben reflectida no día da inauguración.
A partir de aí, lóxicamente, despois de consultar con moitos técnicos expertos, tanto en teatro como en música, como técnicos de sonido, de iluminación, pouco a pouco van vendo, por certo, todos alabaron e falaron moi positivamente do auditorio e da súa infraestructura, o que se chama bueno, ahora non me acordo, o que se chama o de backstage é a parte de atrás do escenario, o que se fa é tramolla son esa instalación Proscenio. Tampouco. Bueno, direino. O listado de todas as instalacións que ten o Rider. O Rider é cando hai unha actividade, unha obra de teatro ben, e os técnicos desa obra de teatro pídenche o Rider. Que é o Rider? Toda a instalación previa que ten o auditorio, a instalación para saber que é o que eles teñen que traer ou do que poden dispoñer. Pois todos alaban moi positivamente o Rider do auditorio do Grove, dicindo que está moi ben equipado. A partir de aí, eles mesmos nos foron aconsellando algunhas cuestións pendentes e outras, como un atril, que o atril non ven como dotación do auditorio, porque o atril é para o Concello, esta instalación do Concello, para a Casa da Cultura, para as monxas ou para o propio auditorio. Por qué? Porque vai a ser un instrumento e un elemento móvil, por poñer un exemplo do que aquí se reclamaba. Así que sí, hai unha serie de cuestións que vamos a ter que seguir abordando para mellorar sempre a oferta do propio auditorio. O ascensor está xa Naturgy, a empresa de enerxía, xa se rematou con toda a actividade, toda a conexión e, polo tanto, en funcionamento desde xa. A programación cultural e a San Vicente se levan as actividades que podamos levar. É certo que nestes últimos anos a Concelleira de Cultura fixo algunha actividade en San Vicente donde temos que recoñecer que non hubo as expectativas de público que todos desexábamos. Polo tanto, preferimos concentrar a oferta cultural do verán nas zonas onde si temos resposta, porque as diferentes propostas que se levaron para San Vicente, pois, sinceramente, non cubriron as expectativas que nos tiñamos postas de cara á asistencia de público. E, lóxicamente, pois, as actividades e as actuacións búscanse que teñan unha certa repercusión e asistencia de público. Os pagos de entroido están acordados políticamente por este goberno e en xunta de goberno desde fai tempo. Prácticamente a semana seguinte da celebración do propio entroido, a partir de aí hai un trámite administrativo e o Concello de Grove estamos pasando por unha situación de déficit serio de personal, por baixas, por traslados, porque as persoas que cubren diferentes postos teñen traslados a outros concellos, e iso está vendo afectado moi seriamente todo o ámbito e todo o trámite administrativo. Témolo que recoñecer así, escapa da competencia da xestión política, pero tampouco podemos facer nada máis para que se poda mellorar esa xestión por falta de recursos. Non temos personal. Falaba a voceira do Partido Popular en incorporación do secretario. Confiamos en que a próxima semana, foron as datas que nos trasladaron, se poda incorporar o novo secretario Concello do Grove, pero ahora mismo non temos garantido ao 100% de que isto sexa así. Lóxicamente hai unha serie de trámites ou de informes que son exclusiva competencia do secretario e que iso todo está pendente ata que non sexamos capaces de ter a súa incorporación. Lles poño un exemplo como lles podría poñer outros exemplos, incorporacións ahora mismo de personal que temos que incorporar, feita xa a selección para a limpeza de playas, e levamos unha semana pendentes dun informe, pero resulta que a técnica de recursos humanos leva 10 días de baixa e non traslada ese informe. Pois hasta que ese informe non se incorpore, non se pode incorporar o personal. Xa quixéramos nós fai 15 días incorporar ese personal que temos pendente, pero esta é a realidade que estamos a vivir no Concello do Grove. Revisaremos as zonas as zonas reservadas para as persoas con mobilidade reducida nas praias. O tema
do SPA de axuntanza, imagino que o meu compañero Javi Caneda ten pedido a palabra, hora de acedo e ya contestará, e a web de turismo, pois estamos esperando que a empresa xudicataria de Red.es, que se comprometeu a tela disponible, en breve non la poda entregar e poder xa traballar con a web totalmente actualizada e a altura do que o Grove se merece, porque é certo, e aí non vou discutir, que a día de hoxe témola totalmente obsoleta e inutilizable. Así que lle cedo ahora a palabra a... sobre o desplazamento dos tabuleiros, aí hubo é necesario a revisión dun dos motores de subir, e de feito xa falamos coa empresa, isto teno que levar adiante unha empresa subcontratada pola propia empresa, porque toda a parte escénica do auditorio foi levado adiante por unha subcontrata especializada, e de feito esperamos incluso que a semana pasada o propio director do proxecto e da obra, o arquitecto, tuvo diferentes xuntanzas coa empresa, e iso está dentro da garantía e a propia empresa se compromete a resolvelo. E máis, confiamos en que este mesmo mes de xullo se teña resolto ese problema, porque hai que desmontar un par de filas, 3 filas de butacas, baixar e axustar o motor. Son cuestión mecanismos que ás veces fallan, pero que é totalmente solucionable e solventable en ese sentido. Cedo, polo tanto, a palabra ao señor Caneda para que conteste as dúas cuestións das súas competencias. Vale, boas tardes a todos e a todas. Señor Otero, con respecto á situación sanitaria, nós tamén creemos que debería de haber unidade e que as medidas que se tomen debería de ser conxuntas. E máis, neste Concello, o PSOE ten por costume tentar que as convocatorias pola mellora da sanidade se fagan en conxunto todos os partidos. Algún deles, como o Bloque Nacionalista Galego, adoita mirar moi ben que ninguén intente sacar tallada, tal e como dixo a súa representante na xuntanza que todos os voceiros tuvemos previa reunión mantido coa xerencia de Oxi. Eso sí, se o goberno ou os outros partidos non convocan xuntanzas cando eles creen que deben facelo, eles tampouco chaman a ninguén. Directamente inician a guerra polo seu lado, rompendo a unidade para tentar conquerir notoriedade pública. Seguramente será eso que realmente lles interesa. E posteriormente, cando xa fixeron a súa convocatoria, mandanche unha mensaxe por WhatsApp contándoche que o van a facer unilateralmente e que, despois de criticarte na súa nota de prensa, podes ir á súa manifestación. Lóxicamente, nesas cousas non caemos, e precisamente por eso, si tamén tiñan interese saber, non fomos a esa concentración. Con respecto á pregunta que nos fai o Bloque sobre a situación da UMAD, quero informarles de que houve unha reunión este venres pasado telemática co presidente da FEGAM, na que se nos informou ou deu nos traslado dunha proposta do Sergas para debatir, para dar a resposta con urxencia sobre como poder facer estas contratacións e cal sería o futuro das unidades municipales de axuda á drogodependencia, as UMADs que se chaman agora. Dentro dos puntos que nos mandaban, pois un deles era que eles asumirían a contratación do personal que se xubile ou se xubilou. Nós temos informes tanto de intervención como da Secretaría do Concello que din que nós non podemos facer e de Recursos Humanos e que nós non podemos facer esas contratacións, co cal benvidos a ese punto e canto antes mellor. Propuñan un plazo de 3 a 5 anos para asumir as competencias totais. Nos pedimos incluso que eso se reducira, que o plazo máximo fose de 3 anos, e despois pedíannos tamén poder continuar a usar as nosas instalacións. Por suposto que sí, que poderían usalas se fora necesario. Eso sí, lembrándoles que dentro do primeiro plan funcional que se fixo do Centro de Saúde xa fai moitos anos e que esperemos que siga nun futuro, cando se construa o novo Centro de Saúde, sigan estando as instalacións para esta unidade dentro dese centro para que forme parte do que é a estructura sanitaria do Grove. Nada máis. Moi ben, pois penso que quedan contestadas todos os rogos e preguntas trasladadas polos grupos políticos. Non habendo máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.